Dar resposta aos organismos. Ese é o obxectivo das terceiras xornadas de urbanismo da provincia de Lugo. Nesta edición tratará sobre as licencias municipais e comunicacións previas que se vai celebrar o vindeiro martes 6 de febreiro neste salón de actos do Pazo de San Marcos. Unha actividade que busca dar resposta aos concellos en materia de urbanismo e na que contan con 2 conferenciantes. Contaremos con 2 relatores de gran prestixio dentro da actividade urbanística autonómica, como son Vanessa Gómez, xefa do Servicio Xurídico da Dirección Xeral de Urbanismo e Ordenación do Territorio, e Ignacio Soto, arquitecto municipal de Teo. Eles nos darán unha visión completa tanto dende a parte técnica como xurídica. Dende a Deputación de Lugo buscan achegar estas xornadas con 2 obxectivos claros a técnicos e secretarios dos concellos. Pretendemos, por unha banda, profundizar en cuestións eminentemente prácticas, tanto desde o punto de vista xurídico como técnico, cos que se topan os técnicos no seu traballo diario en materia de licencias e comunicacións previas, e, por outro lado, reforzar a nosa labor de asistencia técnica e urbanística a todos os municipios e veciños da provincia. Quen o desexe pode inscribirse até o 5 de febreiro no Rexistro Xeral da Deputación ou a través do correo que aparece en pantalla.